a comisión de deputada. Digo claro porque me parece bastante grave, sendo ademais quen é que o voceiro do Partido Popular. E como foi bastante evidente o que dixo, espero a que unha vez que remate esta intervención lle exixa que retire o que dixo. Do contrario, exercitarei os meus dereitos. E sinto moito ter que chegar ata aquí, pero vou no facer sin lugar a dúbidas. Me parece bastante grave que nun hemiciclo se diga eso por parte dun voceiro dunha organización seica din que seria para chamar a alguén carroñera. Dito o cal, señor Rueda, o que pasa sobre os servizos de emerxencias na privatización dos mesmos a través fundamentalmente de tres empresas e de maneira destacada dúas, como coñece vostede, ímolo saber unha vez que se acabe o seu mandato e se xamos quen de facer unha auditoría sobre o mesmo. Ímolo saber, señor Rueda, porque efectivamente vostede ten que explicar aquí, e volvo yo a dicir, por que razón somos a única comunidade autónoma que ten privatizados os seus servizos cando no resto do Estado isto non é así. En segundo lugar, supoño que coñece unhas declaracións recentes do señor Menor, do director xeral de emerxencias, díxonos que non acudían ao modelo público de emerxencias porque non había exemplos. Eu, señor Rueda, supoño que vostede coñece o que pasa no resto do Estado. Se ese é o razonamento polo que vostedes acoden xustamente á privatización, dende logo, deberían de cambiálo rapidamente. En terceiro lugar, señor Rueda, cando fala de profesionais, a quen se refire? A quen se refire? Porque supoño que vostede coñece que os bombeiros deste país estiveron en folga non un mes, nin dous, señor Rueda. Moitísimos meses, señor Rueda. E por que estiveron en folga, señor Rueda? Por que? Porque estaban de acordo co seu sistema de emerxencias? Ou porque creían realmente que hai eivas fundamentais nos mesmos e mesmo empezando polas súas propias condicións de traballo que en moitas ocasións son absolutamente insoportables, señor Rueda? De que profesionais nos fala? Teñen falado con eles? Porque eu coido, sinceramente, que non. Preguntelle por algunha das cuestións que non respondeu. Profesionalización dos servicios de bombeiros. Autoridade, sí ou non. Regulamento, estatuto, chámelle como queira, sí ou non. Van cumplir a lei de emerxencias antes de que remate o seu mandato, sí ou non. Porque, insístolle, coñece todos os sindicatos, están de acordo en que queren un estatuto. Regulamento, insisto, teñen unha proposta que lle fixeron chegar para regulamentar as súas condicións de traballo e para pôr orde no noso país. E van a facer, sí ou non, é moi sinxelo, se están tan preocupados polos profesionais, de verdade que fágano. Tamén poden estar preocupados por ese servicio que un call center, como sabe ben, que é o 112, porque están en condicións abafantes, señor Rueda. ¿Está preocupado por eles, sí ou non? ¿Van a seguir nesas condicións tamén de precariedade, sí ou non? É moi sinxelo. Mire, señor Rueda, quen inaugurou antes das municipais o edificio das vindeiras emerxencias na estrada foi vostede, non fun eu, eh? Se quere sacallo a foto, e vostede inaugurando. Eso sí, efectivamente, despois nos dixo na comisión que iba a entrar en funcionamento o ano que ven, pero non fun eu a inauguralo, foi vostede. Se o inaugurou, pois supoño que por aras das eleccións é a súa responsabilidade, non é a miña, pero inaugurou algo que non funciona, señor Rueda, para facerse unha foto. Insisto, se quere, lle entrego o dosier que temos a hemeroteca, dende logo está, sin lugar a dúbidas, para algo. Despois, señor Rueda, claro, nos temos aquí o cálculo dos profesionais dos servicios de prestación directa do Parque do Deza, señor Rueda, e sabe como a min que é moito máis barato. Se é máis barato, por que acuden vostedes á privatización? Pero non somente eso, que supoño que coñecen perfectamente, ou deberían de coñecelo, o informe do Tribunal de Cuentas. E o informe do Tribunal de Cuentas nos di, e fala claro, e pon cinco exemplos dos servicios que saen moito máis caros cando están privatizados que cando non. E remato con unha cuestión, señor Rueda, que vostede dixo unha verdade a medias. Fala da resolución que resolve a licitación do consorcio da Coruña, señor Rueda. Claro que non fala da prestación de servicio, non se discutía iso.
Señor Rueda, o que di esa resolución y é bastante grave, e que vostedes pouco menos que fixeron o que lles deu a gana nese proceso de licitación. Volvo a dicir yo, un parámetro fundamental no dereito como é que as empresas concurran a risco e ventura di a resolución que non se cumple. Non se cumple. A empresa iba ali pouco menos que con todo garantido. E segundo elemento, e remato, señor presidente, segundo elemento, di esa resolución que o principio fundamental que era garantir que o resto de empresas en condicións de igualdade pudieran acudir non se daba. Dígao como quera, pero é pouco menos que o que lle dixen, que lle faltaba ao pliego de licitación o número de zapato da empresa que vostede quería que entrase. Por tanto, asumamos responsabilidades. E insisto, por que siguen privatizando un servicio que coñeceremos o que hai tras él cando se faga unha auditoría pública sobre o mesmo, porque claro que hai algún interés, señor Rueda. ¿Por qué somos a única comunidade autónoma que temos isto privatizado? E se pode, por favor, autoridade, regulamento, estatuto, como queira vostede, díganos si ou non, ou se vai rematar o seu mandato deixando todo como temos, privatizado, precario e de maneira absolutamente caótica. Gracias, señora Díaz.